O Conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde, salientou o que Galicia Calidade permite poñer en valor a oferta turística da comunidade a través dunha marca propia que distingue o que nos fai diferentes. Conde participou xunto coa directora de turismo de Galicia, Nava Castro, na entrega de diplomas, os primeiros 44 establecementos turísticos que contan con este selo. No ato, o Conselleiro de Economía, Emprego e Industria destacou que Galicia Calidade acredita xa máis de 300 produtos de máis de 100 empresas e que agora é tamén un valor engadido do turismo galego, reforzando certificados estatais como a CUDE Calidade coa que contan xa 282 establecementos galegos. Conde subliñou ademais que esta marca avala o servizo e a atención que recibo o e ao mesmo tempo unha garantía de que moitos dos produtos amparados baixo as denominacións de orixe galega e as indicacións geográficas protesidas están na carta das empresas recoñecidas con esta certificación, establecendo sinerxias co turismo, un sector estratégico que representa o 11% do PIB galego e o 12% do emprego. Un selo que hoxe entregamos por primeira vez a 44 establecementos turísticos galegos, 43 hotéis, restaurantes ou caixas rurais, tamén o Porto Deportivo de San Senxo, e, en definitiva, un compromiso de colaboración entre o sector, entre o clúster, entre a administración, para que, efectivamente, a través de Galicia Calidade, se poida avaliar a excelencia dos mellores establecementos turísticos turísticos da nosa comunidade. O objetivo é moi sincero, non é outro que poner en valor a oferta turística de Galicia a través dunha marca propia, Galicia Calidade, que distinga aquilo que nos fai diferentes. Por a súa banda, a directora de turismo de Galicia, Nava Castro, felicitou as empresas recoñecidas porque, como dixo con este distintivo, demostran que a calidade non é só un objetivo final, senón un xeito de traballar. Aspecto compartido coa filosofía da estrategia do turismo de Galicia 2020. O documento elaborado man a man co sector que senta as bases do turismo galego para os vindeiros sanos, baseado na excelencia, responsabilidade, sustentabilidade e internacionalización. Neste sentido, destacou o decisivo papel do sector, ao contribuir a que esta estrategia este a dar os seus primeiros froitos e ir cumprindo os seus objetivos marcados, como constata o feito de que nos meses centrais do verán os hotéis galegos acadasen os seus mellores registros históricos en pernoitas e de ocupación, con preto de 1,3 millóns de viaseiros que realizaron case 2,9 millóns de noites. Trátase dunha cifra nunca antes acadada e que supón un 5% máis que o ano pasado. Nava Castro valorou especialmente estas cifras que se conseguen diso cun sector excelente como demostran recoñecementos como Selo Galicia Calidade que aporta prestixio, diferenciación, fiabilidade, rigorosidade e tamén promoción á comunidade galega como destino diferenciado e referente en excelencia.